física saudable. E hoxe imos a irnos preparando un pouquiño hacia o desconfinamento, hacia sair ao exterior e facer tarefas e exercicios de marcha, de carreira, de desplazamento, ao fin e ao cabo. E temos que ir preparando toda a musculatura e articulacións do membro inferior. Imos traballar un pouquiño eso hoxe, vale? De acordo? Poñemos música e comezamos, veña. Vamos a dar. Primeiro soltamos un pouquiño, como sempre, descubrindo as tensións que podamos atopar na musculatura. Soltamos arriba e abaixo. Flexión de tronco, balanceos. Eso é. Traballamos un pouquiño as diferentes articulacións con movimentacións suaviñas, lentas, adentro e afora. Imos así un poquinho rápido, simplemente este é realmente un repaso automático sempre, donde vamos un pouco chequeando como temos en canto a estado de tensión, de movilidade, de rixideces as nosas articulacións, porque o quecemento é progresivo, por iso comezamos por estas partes sinxelas, simplemente movimentos con moi pouquiña carga, un pouquiño recorrido. O crecemento continúa e se vai incrementando suaviño, as inclinacións se vai incrementando a medida que vamos avanzando nos diferentes exercicios, claro. Ben, suaviño, balanceos, redondeo, movemos un pouco os ombreiros. Imos simplemente ahora testando as articulacións e pouco a pouco imos pasando a movimentos máis dinámicos. De momento lentos e suaviños. Facemos tamén de xeito postural uns estiramentos moi globais, unha especie de autocrecimento, de estiramento global arriba, arriba, arriba. Collo aire, inclino, aguanto, recupero, cambio, regreso, hacemos un estiramiento posterior, ahí, empurrando más los cuadrís. Toda a cadena anterior dáse a estirar. Cruzo detrás, flexiono os xeonllos, baixo. Estendo os xeonllos ao final do percorrido. Despaciño. Imos pouco a pouco. Traballamos un poquinho máis a articulación na coxa. Aquí a nosa pelve, a cintura pélvica. Círculos adentro e afora. Vamos centrarnos un poquinho en traballar toda esta zona. Cambio. Círculos adentro e fora. Eso é. Facemos uns lanzamentos. Aquí. Si pode ser en equilibrio. Recordade que si a esteriña é demasiado blandiña, bullida, pois temos que buscar igual un chan máis firme. Tronco erguido, sempre esa boa postura corporal, e sempre ese fío imaginario que tira de nós, botamos peito adiante en expansión sempre, vale, abrindo e pechando, seguimos. Vale, cambio, abrindo e pechando, os brazos sirven de compensadores. Facemos unhas pequenas posturas xa onde traballemos un poquinho máis o tono muscular, cambio ao outro lado. Seguimos traballando o equilibrio, xa estamos dando tono a esa musculatura. E cambiamos de novo. Vale, o mesmo de fronte. Sería isto, un, despacio, 2,
3, tensión glúteo e isquios. De momento non baixamos moito, simplemente imos mobilizando e tonificando, creando el traballo de tono muscular en aquelas partes que imos utilizar despois nos desplazamentos. E o de hoxe nos vai servir como recordatorio da nosa musculatura que empregamos na locomoción e como preparación, como acondicionamento básico. Seguimos con rotacións externas para logo, pois, esas actividades que decimos que imos facer fora. Imos a botarnos á rúa, a camiñar, incluso a correr, e necesitamos ter ben preparado, pois, eso, o noso aparello locomotor, en especial o membro inferior, as pernas, claro, e os pés. Cambiamos o primeiro, pero ao contrario. Aí de dentro a fora, repetimos incluso eso, facendo este movimento de abrir e pechar. Ben, atrás e adiante. Facemos unhas semisentadillas, unhas medias sentadillas, sempre as costas extendidas, sempre a zona lumbar ben metida, eso é. Xeonllos hacia a punta dos pés, abrimos un pouco máis, abrimos moito máis, e os pés tamén. Cambiamos o peso. Cambiamos pesos, pero atrás. Un par de ganchadillas con cada unha das pernas. Eso é. Moi ben. De maneira específica, hacia acabar de quentar as articulacións dos pés. Imos a facer este que facemos de colocación sobre os cantos, pero imos a apoiar ben os dedos e non se va a poder levantar, erguer os dedos, sobre todo o dedo pulgar, o dedo gordo. De dentro a fora, cambios. Eso é. 9 e 10. Creamos ponte e aplanamos, creamos ponte, aplanamos, creamos ponte, aplanamos. Eso, aí traballando un poquinho, sin levantar nunca ese dedo pulgar, o dedo grosso, aí, vale, poño de lado para o seguinte, ben de punta, ergo un baixo outro, estilo Beyoncé, estilo. Eso, muy bien. Ahí, ahí. Eso, eso. Eso. Cambiamos los sitios sobre talós. Cambiamos los sitios sobre as puntas. Talós ben altos. Cambiamos a talós. Cambiamos a puntas, talos dentro, cambiamos a puntas, seguimos en puntas, talos hacia fora, puntas adentro. Eso é. Vale, xeonllos. Antes fixemos flexión-extensión, movilizamos un pouquiño e agora adiantamos unha perna e vamos a facer flexión adiante, flexión, vedes que vai hacia adentro, o xeonllo e hacia fora. Repetimos. 1 e 2 adiante. 1, 2 adentro. 1 e 2 afora. Última. 1 e 2 adiante. Hacia a punta do pé. Hacia o interior. Hacia o exterior. Cambiamos. Punta do pé. Hacia o interior. Eso é. Hacia o exterior, punta do pé, interior, exterior, última xa, punta do pé, interior e exterior. Moi ben, vale.
Seguimos, imos facer un crecemento de motricidade, de desplazamentos no sitio, variados. Imos combinar marcha atlética. Marcha atlética sería facer este balanceo, a pelve sube, baixa, e os talóns tamén, como fixemos antes. Marcha atlética. Imos combinalo con trote suave, é moi similar, pero xa hai certo despegue dos pés do chan. Este desplazamento de carreira moi suaviño, facemos dúas variantes, que serían unha carreira moi agachados, moi baixa, onde traballamos máis sólido e os pés van un poquinho máis rápido, e outro desplazamento onde subamos e flexionemos fagamos fincapé na flexión de pelve, que sería de coxa, que sería unha carreira con xeonllos un poquinho altos, unha especie de skipping, que chamamos, e facemos unha carreira con desplazamento lateral como superando obstáculos. De acordo? Pois veña, marcha atlética. Vamos a cambiar cada 20-30 segundos cada unha das disciplinas. Eso, simulando estas disciplinas atléticas. Arriba talós. O peso sobre os dedos gordos do pé, sobre a parte anterior, e sempre apoyando ese dedo pulgar. Tronco ben erguido, en expansión, sigo, ben colocado, bracexo. Eso é moi importante, o tándem este de bracexo de carreira, este lixeiramente aberto, porque esta apertura de brazos consigue abrir máis o tórax que si vou pechado. Eso é, flexión, extensión de xeonllo e elevacións de talós. Cambiamos a carreira. Trote no sitio suave. Cada 5 segundos cambiaremos a unha modalidade diferente, que sería baixa, alta e lateral, ¿sí? Seguimos en trote e baixa 2, 3, 4 e 5 e sigo carreira alta. Vou buscando o ritmo respiratorio. Cambiamos a carreira con xeonllos altos. 1, 2, 3, 4, 5. Eso é. Sigo recuperando abaixo. E practicamos hacia os lados con 5 tamén. 1, 2, 3, 4 e 5. Sigo. E cambio a marcha de novo. Isto é similar ao que poderíamos facer no exterior. No exterior, cando comecemos, imos alternar carreira e marcha, e camiñar. Non ten por que ser unha marcha atlética marcada, pero si camiñar con intensidade. Non é camiñar de paseo, é camiñar un poquinho forte, alto de ritmo, que sexa unha marcha viva, que impacte no noso aparello cardiovascular, o sea, que nos motive a mover o noso sangue. E teríamos que ir alternando para progresivamente achegarnos ao desplazamento correndo continuo. Pero mentres sería bo alternar entre esa carreira e esa marcha. O aparello muscular vai a resistir. O que non resistirá quizás tamén sería o articular. Se nos irían resintindo tanto, pues eso, articulacións, ligamentos, o noso aparello locomotor se resentiría, sí. Sigo respirando con fluidez polo nariz, expulsando pola boca. Tamén no exterior, cando saíamos a correr, camiñar, por iso o control respiratorio sería importante. Recordades a respiración torácica, tronco extendido, tórax aberto, proyectado hacia adiante en expansión. Temos que pasar da nosa cova de estar acostumados a estar recollidos, baixos e encollidos, a expandirnos ao mundo, a abrirnos. Cambiamos a carreira xa. Seguimos. Estamos en un trote plano, baixo, e cambiamos a trote baixo. Veña, 1, 2, 3, 4, 5, arriba. Seguimos. Cambiamos a un trote con xeonllos altos. 1, 2, 3, 4, 5, trote baixo. E vamos a facer tamén 5 desplazamentos con aquí a un lado, a outro, con obstáculos. Eso, de un lado ao outro, sempre con parada en medio,
a facer un breve trote, cargamos o peso nunha perna, na outra. Sigo, voltamos a repetir trote baixo, 1, 2, 3, 4, 5, tronco erguido sempre, a espalda ben controladiña. Cambiamos a arriba, alto, tronco extendido, non inclinarse, non vos inclinedes. E 5, sigo, mantendo sempre o control postural, lateral, 1, 2, lateral, lateral. O ritmo que marquedes vos nas vosas casas podería ser máis baixo e esta zancada podería ser a moliño. Intentamos facer un pouco vivo, pero cada quen ten que ir adecuando a intensidade do seu nivel particular. Veña, cambiamos, última xa, marcha. Ponme de lado para que recordemos a acción de elevación de talón o máis posible. O traballo descalzo é un traballo moi importante e que nos axuda a recuperar a mobilidade de toda a musculatura e articulacións do pé, que ao estar todo na vida habitual calzados a mediante parte do día, pois nos vai limitando o desplazamento. Os procesos de artrose que se van producindo nos pés se van magnificando polo uso do calzado, polo cual camiñar descalzos, sexa pola casa, polo campo, pola praia, pois son tarefas moi interesantes para manter esa saúde dos pés, do desplazamento, e os desplazamentos pois é iso, é autonomía persoal, non? Seguimos ao trote. Veña, estamos xa na última. Trote erguido, tronco ben erguido, mantendo curva lumbar, mantendo sempre un certo tono na zona abdominal, mantendo esa pelve equilibrada. E vamos abaixo. 1, 2, 3, 4, 5, arriba. E vamos a subir xeonllos. 1, 2, 3, 4 e 5. Trote. Trote baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Arriba. Trote alto. 2, 3, 4, 5. Trote suave, lado. E obstáculos a outro. Vamos ao lado. Vamos ao outro. Lado. A lado. De lado. A lado. Trote suave. Marcha. Descendendo a intensidade. E soltando. Xa chegamos ao final desta carreira variada que nos fixo caentar moi ben. Perfecto. Ben, para a seguinte parte imos necesitar 4 rolos ou similar, algo que nos axude a marcar o espacio. Mira, levo aquí, por exemplo, pues tiña unhas boliñas de lá ou un periódico, unha folla da prensa enrugada. Simplemente con isto me vai facer de marca no chan e ademais é seguro, porque se o piso, pois é blandiño, non me vou mancar os pés. Retiro a esteriña e comezamos. Buscade xa o voso rolo, veña. Imos chegar a utilizar 4 rolos ou calquer tipo de obstáculo que vos acabo de comentar. Pero comezamos con un. Colocámoslo diante, a ver si o vedes correctamente. Bueno, o falo de agora sí, disculpade. Bueno, vamos con un solo. O paso base é detrás, trote, separado máis ou menos 1 metro, e vou no pisar coa dereita, e volto. Piso coa dereita, 4 e 5. É un traballo de axilidade e coordinación, ollo, pé, 4, 5. Alternamos dereita, esquerda, dereita, esquerda, dereita, esquerda,
dereita, esquerda, dereita, esquerda, vale? Facemos sobre dereita, esquerda 4 veces cando cheguemos adiante. 1, 2, 3 e 4. Volta atrás. 1, 2, 3 e 4. Volta atrás. 1, 2, 3 e 4. Unha máis. 1, 2, 3 e 4. Cando cheguemos adiante, un pé por derriba, outro pé cambiando. Dereita. Ahora traballamos a mobilidade nas coxas con círculos. Diante, coa dereita, coa esquerda, unha máis de cada lado. Dereita, desplazamento atrás, esquerda. Chegamos adiante, unha e outra, en continuidade, unha e outra. Parece un caneo, un regate do fútbol, unha, outra. Unha, outra. Unha, outra. Unha, outra. Último xa, chegamos e facemos un círculo esquivando, un xeito, horario e antihorario. Con pés vivos e fluidos, que estamos traballando esa agilidade nos pés, acomodando xa a que sexan eso, moi áxiles, que motrizmente enriquecemos a nosa capacidade de movimento para que cando saiamos non nos tropecemos polas rúas camiñando. Moi ben, un rolo, vamos con 2. Isto é, non se ven aí, a ver, imos, coloco un pouco atravesado, bueno, así podía ver. Ben, similar ao anterior, estou atrás en esta especie de V e vou ir á dereita, e vou ir un poquinho máis. Vou ir á dereita e vou pisar no esquerdo. Veña, continuo, dereito, volvo atrás, esquerdo, sempre regreso atrás, en diagonal, os desplazamentos son diagonais. Dereito, esquerdo, dereito, esquerdo, dereito, esquerdo, unha vez máis, dereito, esquerdo. Moi similar, pero temos que cruzar para pisar co contrario. Se vou ao lado dereito, pisarei co pé esquerdo. E se vou ao esquerdo, piso co dereito, co cual teño que xirar un poquinho o tronco, sempre voltando atrás. Aí está. Con esquerdo e con dereito. Xirando. Xirando. Aí. Lado a lado. Lado ao outro. Un máis. Vale, pasamos por derriba e por derriba. Sempre voltando a esta V. En diagonal atrás, adiante, atrás, dereita, esquerda. Facemos doble. Ahora vos explico como. Cando vou adiante, fago hacia fora, hacia dentro. Cambio hacia fora e hacia dentro. Voltamos hacia fora, hacia dentro. Ese círculo. Hacia fora, hacia dentro. Unha máis a cada lado. Hacia fora, hacia dentro. Hacia fora, hacia dentro. Facemos un 8. Rodeo, rodeo. Un 8 de obstáculo a obstáculo. Eso é, así todo o que poida. Colocamos aí, sigo, rodeo, rodeo, rodeo,
rodeo e rodeo. Moi ben. Imos xa cos 4 rolos. Colocámonos separados entre 50, 60 centímetros, un medio metro, ok. Pues eso, a longitud do brazo. 4 rolos en liña, por aquí adiante. Ben, comezamos de lado. Imos facer traballo en unha dirección e a recuperación á volta. De momento, subo, de lado, e bichedes que fun co dereito diante. Agora me toca co esquerdo. E subo, e subo. Voltamos. Ben, un pouco máis ágil. 3 e 4. Esquerdo diante. 1, 2, 3, 4. E voltamos. Dereita, dereita. Voltamos. Izquierda. Voltamos. Dereita. Izquierda. Voltamos. Vale, vamos de fronte. 2 apoios, 1 e 2. E sempre con misma perna adiante un percorrido, en este caso é a dereita, e no seguinte percorrido me tocará a perna esquerda. 1 e 2, e 1 e 2, 1 e 2, 1 e 2. Dereita e esquerda. 2 apoios entre rolos. 1 e 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Regreso. Vamos con esquerda. 1, 2, 2. Dereita. 1, 2. Volta. 1, 2. Volta. 2. Última, esquerda. Voltamos, recuperando, caminando. Muy bien. Fixemos por arriba, lateral. Imos ahora facer unhos zigzags. Entro, un lado e outro. Poderíamos repetir ou voltar camiñando. Se é moita intensidade, voltamos camiñando, e se non, repetimos ida e volta hasta completar unhas 6 percorridos. Pois veña, zigzag, e voltamos, repetimos ese zigzag. Eso é, zigzag, veña. E voltamos. Lado, outro, e voltando, 2 máis, ao lado, outro, sempre adecuar o esforzo, a intensidade, ao vosso nivel. Isto se pode facer sempre tamén camiñando, vale? Recuperamos o anterior, onde íbamos 1 e 2, e agora vamos a facer un só apoio entre rolos. Hai que erguerse, ollos. E 1, 2, 3, 4. Voltamos andando. E 1, 2, 3 e 4. Voltamos. Venga. 1, 2, 3, 4. Voltamos. Última. E 1, 2, 3 e 4. Moi ben. Cambiamos. Vamos a ir de maneira lateral facendo que chamamos unha serra. Se estou mirando de fronte por lado dereito, comezarei ca perna dereita. E o traballo é de avanzar entre ocos, fixadevos. Dereita, atrás, avanzo un oco, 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 dereita, atrás. Regresarei e farei o mesmo coa perna esquerda. A esquerda primeiro, adiante, detrás, diante, detrás, diante, detrás, esquerda o siguiente oco detrás, avanzo de oco detrás e recupero. Dereita, esquerda.
Lado dereito, vamos con dereita. Diante, dereita, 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 dereita y atrás. Vamos con izquierda. Izquierda, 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 izquierda y caminando. Vimos con dereita. Dereita, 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 voltamos caminando. Vimos con izquierda. Izquierda, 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 izquierda y voltamos caminando. Uma máis a cada lado. Venga, dereita e izquierda. Dereita, a oco, adiante, diante, diante y volta. Vamos con izquierda, diante, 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 diante. E listo. Caminamos, soltamos e relaxamos un pouco pernas, recollemos os rolos. Ben, completamos con dúas cousiñas esta parte así de motricidade específica de membro inferior e facemos dúas cousiñas que teñen que ver coa técnica de carreira. Correr pues, é algo natural, está dentro das habilidades motrices básicas, pero que pode perfeccionarse, pode mellorarse para ser máis eficaz e eficiente esa técnica de carreira. Tronco erguido, bracexo, tándem, traballo de extensión, bueno, pues iso se mellora a través de exercicios de técnica de carreira. Ben, imos traballar o seguinte. Vedes que teño o talón, como quero impactar o talón, pero o que vou facer é, ao final, apoiar a punta do pé, máis ben a parte anterior. E levanto e apoio, e apoio, e apoio, e apoio, e apoio, e apoio. Repito. É un traballo de forza elástica, e elástica reflexa, porque estamos implicando un reflexo de estiramento previo ou ensinar o talón e, ao final, aplicar a punta, aplicar o antepé. Repetimos, cada vez con un poquinho máis de velocidade. Punta, enseño o talón e acabo a parte anterior. Veña, dúas veces máis, incrementando a velocidade. E punto, punto, punto. Eso é. Unha máis. Un, dos. Moi ben. Ese traballo de ensinar o talón e ao final acabar estendendo e dar esa especie de zarpazo, ese dinámico, eso fai que o noso nocelo e a musculatura que o rodea sexa eso moi activa e estea o que vos digo, traballando de forma elástica, e iso proporciona moita eficacia e economía da carreira. Ímolo facer esa acción de zarpazo con só perna dereita. Zarpazo, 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 zarpazo. Vamos coa esquerda. Vedes que elevo lixeiramente o nocelo e ensino o talón e no final apoio coa parte anterior. 2, 3, 4, 5, 6. Zarpazos coa esquerda. Cambio. Zarpazo, zarpazo. Zarpazo, zarpazo. Voltamos. Esquerda. E un. Zarpazo. Zarpazo, zarpazo, zarpazo. Unha máis de cada lado. Zarpazo, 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 zarpazo. E última xa. Cambio. Esquerda, esquerda. Zarpazo, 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 zarpazo. Ben, un exercicio básico dentro da técnica de carreira é o skipping. O skipping é correr con xeonllo alto, mantendo a extensión do tronco e a súa verticalidade. Porque cando ergo por reacción, acción-reacción, se ergo o xeonllo, en teoría me tendría que ir atrás. E outra posible erro é correr, pois eso, con demasiada cifosi dorsal, encollidos, tronco erguido e ben vertical, e iso require moito control tónico. Ben, ímolo facer deste xeito. Camiñando. Ben, outra. Camiñando. 2, 3, 4, 5, 7 e 8. Vedes que
ou arriba, erguido, sobre a parte anterior do pé, que é a dinámica. Nunca vou apoiar o talón. Eso, camiñando lento, si podemos ir camiñando lento sobre o talón, pero unha pisada dinámica ten que ir sempre con prácticamente non apoio o talón e sempre con o peso trasladado á parte anterior do pé para que sexa eso hábil, dinámico, así. Veña, este mismo exercicio facémolo con xa un poquinho de salto. Eso é. Unha máis. Arriba, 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 arriba. Si queremos afondar un pouco máis no que é o traballo da musculatura posterior, tendríamos que facer esa elevación e un estiramento posterior. É unha especie de patada de taekwondo, non? Mismo xesto de skipping, pero con extensión adiante, focalizándonos en ir adiante. Extendo, extendo, adiante, patada, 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 patada. Dúas máis. Un, dos, tres. Estendo, estendo e estendo. Último xa. Ese. Moi ben. Vale, soltamos un poquinho, descansamos. Bueno, hai múltiples exercicios de colocación, vale, para traballar a nivel xa articulación, eso, articular especificamente e execución aí de maneira moi analítica, ¿no? Descompoñendo o xesto con unha perna e con outra, habería moito máis traballo específico de nocelos, etc. Pero como primeira introducción, suficiente facer este tipo de exercicios. Importante cando saíamos a camiñar é logo recuperar esa musculatura específica que vamos a ir traballando, que son os xemelos, sóleos, os diferentes flexores e extensores dos dedos, cuádriceps, glúteos. Entón temos que facer un estiramento un pouco específico hacia ele. Pois veña, imos traballar un pouco esa flexibilidade específica, membro inferior. Busco unha parede de apoio, unha superficie. Podemos comezar con esta flexión do xeonllo, insistindo en aproximar hacia dentro os xeonllos ou baixar eu atrás, en todo caso, pechar o ángulo. Eso. Isto de pechar o ángulo entre tibia e o dorso do pé ou empeine é un exercicio básico para manter esta mobilidade do nocelo e que, por exemplo, en algunhas culturas se traballa de maneira intuitiva, estando simplemente así, en cucliñas, traballando así, de xeito que, por exemplo, os nenos e nenas na súa infancia teñen moitos xogos e adoptan esta postura en moitas ocasións, non? Para facer, bueno, pues, xogos en corro, etc. E é unha posición articularmente moi positiva, conserva a lubricación e a mobilidade, as articulacións tanto da pelve como das coxas como dos nocelos e xeonllos. Fixemos un con flexión de xeonllo, pois o mesmo, pero con extensión. Si cos dous a vez é complexo, facémolo con un. O anterior tamén, podemos facelo de un ou de dous. Os dous a vez, incluso alternando, botando 5, extensión, extensión. Ou mantendo unha posición. Os estiramentos, os movimentos de flexibilidade que pretenden ganancias na amplitude e pretenden desactivar e recuperar os músculos teñen que ser estiramentos progresivos, lentos, sobre todo estáticos. Os dinámicos quedaban para o crecemento, recordade. Eso, moi ben. Este outro, apoiamos o dorso dos dedos, incluso el peine, e abrimos hacia o exterior. Non é aquí, sino que é aí, parte superior dos dedos e dorso. E estamos a estirar, incluso se nos inclinamos, conseguiremos un estiramento xa da musculatura da perna, da parte exterior do muslo tamén, e toda o tibial, peroneos e toda a musculatura do nocelo. O sea, pode ser localizado ou unha cadea muscular. Apoio o dorso, non aquí, sino aí o dorso, e se cae hacia o exterior.
Si inclinamos tamén a pelve hacia aí e os ombreiros ao lado contrario, facendo esta especie de curva longa co corpo, acabamos estendendo toda a cadena muscular. Cousa bastante máis beneficiosa, un estiramiento máis completo, por suposto. Vale, deste. Soltamos. Bueno, un estiramento fundamental que xa fixemos moitas veces é o estiramento en esta posición do cabaleiro, pero un estiramento que podemos chamar de psoas, vale? Dos flexores da cadeira. E este é fundamental, porque pasamos moito tempo sentados, en esta posición de sentados, con sempre as coxas flexionadas, acortamos a musculatura flexora. Os músculos que están en posicións cortas quedanse acurtados. A súa tendencia é ao acurtamento sempre. E entón é preciso estender moito esta musculatura, que ademais é que nos equilibra a pelve e a nosa funcionalidade lumbar. Podo tamén insistir en xirarme incluso para completar máis, ou facelo máis funcional, máis integrado con toda a cadena anterior si estendo o brazo. Vedes que o que fago é flexionarme sobre a perna adiantada, mantendo a perna posterior extendida, talón abaixo, planta ben pegada, con cada respiración baixar, mentras manteño o brazo arriba e atrás. Eso é. Cambiamos pancada, flexionámonos sobre a perna adiantada, estendemos perna posterior, tronco erguido, podemos optar por con tronco ben erguido, unha man controlando aquí a pelve e a outra xirando. Podemos optar por esta versión ou esta outra variante máis funcional. Cada vez que boto aire, vou adiante. Despaciño, recupero. Máis musculatura que traballamos durante a carreira, pois bueno, a musculatura da anterior, do muslo, por exemplo, o reto anterior, os cuádriceps, eso. Vedes que manteño xeonllos máis ou menos próximos, non está aberto a perna e proxecto a pelve hacia diante. Podería progresivamente, tirando un poquinho máis, eso, cambio, vamos a outra, mantendo alineada o xeonllo e a pelve, tronco erguido sempre, proxecto hacia diante, a pelve, despaciño, vale? Musculatura posterior, tamén teríamos que estirar, pois eso, os glúteos, os isquiotibiais, pode ser cruzando unha perna diante da outra e despaciño descender, sempre usando a respiración como método de estiramiento e relaxación. Espacio, descruzo, despaciño, volta abaixo. Flexiono e arriba. Pode ser tamén que traballe ou que intente estender a miña musculatura posterior, levando a perna de apoio, en este caso vou coa esquerda e vou adiante. Se quero estirar tamén un poquinho, estender os aductores, deixo a perna aí alta e vou aquí. Despacio, arriba. O mesmo do lado contrario, veña. Imos abaixo para estirar tamén aductores. Subo, vale? Glúteos tamén. Para os glúteos, este por exemplo, pode ser cruzar
E ora baixar o ventre, inclinarse sobre a perna. O podo facer en equilibrio e así de paso pues, traballo esa outra capacidade física. O equilibrio, cambiamos, busco unha superficie máis estable. A esteriña é demasiado blandiña. Vamos abaixo. Aí. Que este exercicio é costoso deste xeito, podemos facer sentados, sentadas, xa o fixemos máis ocasións, cruzando unha perna sobre a outra e tirando hacia nós. Ou podemos facelo, pois, como acabo de utilizar unha repisa para o anterior dos isquios, pois o mesmo, se coloco a perna flexionada encima, pois me podería botar sobre esa perna, se me atopo. Esa é outra recomendación, que utilicedes o mobiliario urbano como máquinas de exercicio, por decirlo así, como facilitadores, non? Entón, un banco pode ser de gran axuda para realizar exercicios de abdominais, de tono, para facer subidas a él, traballar nas pernas, para facer estiramentos, ou unha barandilla, un pasamans, que pode axudar a estirar as costas. Temos que aprender a ver con outros ollos o noso entorno e utilizalo de xeito responsable, por suposto. Tiramos en puntillo as costas, glúteos arriba, cadeiras ben altas, peito entre os brazos, arriba. Venga, arriba, estiro, como comezamos. Estes moi globais, estes así moi completos, de todas as cadeas musculares, tanto lateral, cambio, como hacia atrás, flexión de xeonllo e aí atrás, hacia adiante, cruzo dedos e proyecto tamén os brazos arriba, flexión e subo. Moi ben, bueno, pois moito ánimo e a botarse fora, que hai que xa comezar a facer vida no exterior. Veña!